Son Nieves Fungueiro Conde, nacín o 31 de outubro de 1933. Os meus pais foron Manuel Funqueiro Castiñeiras, empleado dunha fábrica que había aí de pinos, miña nai, Ramona Conde Castaño, que traballou na casa. Tuvo 5 fillos. Eu son a anteúltima dos que nasceron. Era Juanita, José, Encarnación, Manolo e Nieves, que son eu. Pois mira, de pequena fun á escola. Sí, a escola, as 4 reglas, que antes había 4 reglas na máis, dividir e na máis. E despois fun a aprender a coser, e aprendín a coser, e despois iba cas vacas para as torres. E claro, as vacas iban a comer a erva e salían todas cheas de lodo. E nós, para que na casa non barraran, pasábamos por un regueiro a lavalas. Tiñamos ali un regueiro que viña da agua dos ríos. Pasábamos por ali e as vacas salían limpiñas e traíamolas limpas para a casa. Que nas torres poñíanse todas perdidas. Fun a aprender e sei. Despois collí o trator porque facían falta os cartos e daquela daban máis o trator que do que daba a costura. Traballaba para fora. Eu botaba os pantalóns dos homens, tiña que botar así aqui un cacho. E despois na coeira, tiña que facer unha coeira, toda. E si, os homens, as sábanas da cama, había que encanalas logo. No medio gastábanse daquela, estou falando daquela, non estou falando de agora, estou falando daquela, que se non vos acordades. As sábanas, ibas a Padrón, traías un cacho de tela, e despois iba eu, traía máis a min, e eu botaba o remendo do medio. Cosía por un lado, cosía por outro, e estaba a sábana nova. Era o que se facía. Ainda iba ás casas dos outros, ainda a traballar, que eu teño unha máquina así pequeniña, de levála na cabeza e ir. Pero o máis facía na casa. Chamábanme, eu puñelle, bueno, tal día vou para vos. Iba ca máquina, chegaba ali, cosía, dabanme a comida. A comida dabanme na casa onde iba a coser. E cosía, facíalle calzoncillos dos homens, que non sabes o que son calzoncillos. Desde antes. Bueno, encarabas así as sábanas que che dicía, remendaba os pantalóns dos homens, que andaban a traballar, botáballe as coeiras, e remendábaos, así. E facía eses traballos, e despois viña para a casa. E despois, casime, o home traballaba aí nunha fábrica aí a xe de nosa, xemos de comprar un trator. Como tiñamos que había que labrar as leiras co arado, era moito traballo para o meu home, compramos un trator. E o trator veu-nos o día do golpe do Estado. Claro, nós non tiñamos os cartos todos para pagar o trator, que dependíamos do banco. E tuvemos toda a noite hasta que saleu o rei a decir que non había guerra. Despois fomos para a cama tranquilos, porque xa sabíamos que o banco, a non haber guerra, que nos daban os cartos. Despois o meu home non lle gustaba o trator. E como empleamos tantos cartos, dixen eu, pois así tamén sei facer eu. Tamén sei facer eu así como faz ti. Dixen, pois non, pois se faz, a ver. Tuve que ir quitar o carné, que non tiña. E de ir quitar o carné, que tiña o carné, e despois puxeme a labrar co trator. Tiña todo Santa Baia. Tiña que labrar no tempo das patacas, e máis no maio. No tempo das patacas, non me levantaba moi cedo, pero no maio tiñame que levantar ás 6:30. Mentre almorzaba, botáballe gasoil ao trator, e botáballe aceite, ás 7 salía para traballar. Xa estaban a xente a esperarme nas leiras, dicíalle eu a tal hora, en tal leira, a tal hora en tal leira, e dunha leira xa iba para outra. E así foi.
fixo uns viaxes para o Ayuntamiento, daqui. En Santa Baia había unha traída de agua, eles fixeron un camiño, e sendo Andrés, non sei se era Andrés alcalde, se era Alberto, foi entre medias dun e do outro. A min dixome Andrés, mira, vas á Grava, á canteira, que era ali arriba, e traes os viaxes que che fajan falta, que che deixan os homes, porque eu traía os homes estendíana. E fun. Trouxen 4 viaxes, eu firminos, e despois vas cobrar o Ayuntamiento. E fun cobrar o Ayuntamiento. Pero o que antes, pos curas, traballábase de balde, e máis pos ricos. E claro, eu vim para aquí para o Ayuntamiento a cobrarlle. E un tal señor que morreu, que se chamaba El Mouri, era o que me tiña que pagar. Claro, pareceulle moito o que lle pedía, porque claro, como era, non sabes, eu firmín aí quedou a miña firma no Ayuntamiento. Eu cobrín os 4 viaxes que fixen de Grava, e aí quedou a miña firma no Ayuntamiento. Despois había aí tamén unha fábrica que temos aquí de conserva, e nesa fábrica a Cuncha, a xente quería parleiras, a Cuncha do Michelón quería parleiras, e de querer a parleiras, claro que non levaban, eran os camións, pero eu tiña aí un irmán, e dixeme, se queres ir, dábame un día, para acarretar a que facían nun día. Eu iba a mañán, dixíle aos fulanos, os clientes meus dixíame canta querían, eu iba a mañán e botaba todo o día a acarretar co tractor esa Cuncha do Michelón, parleiras. Uns querían 2 viaxes, outros querían 3, o que quixeran. Eu acartaba esa toda a Cuncha, daí da Frisulla, e así, e a traballar hasta que rompí este brazo, que haberá 3 anos que o rompín e non collín máis o tractor, porque non lle podía dar así a volta, tiña un volante moi grande e non lle podía dar a volta.